Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir cinco pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Primeiro programa do mes de decembro, bueno, o noso obxectivo desta semana é falar das compras de Nadal, compras gastronómicas, claro. Por iso, o primeiro que vamos facer é ir acercarnos hasta a carnicería do supermercado Aquié de Dr. Fleming. Ali Carlos Sánchez falarános dos encargos que se fan cando chegan estas datas. E logo viremos para aquí, a Praza de Abastos, que é un dos epicentros das compras nestas datas de Nadal. E falaremos con Emilio González, con Milucho, que é o presidente da Asociación de Comerciantes da Praza, dos Praceiros, que nos contará un pouco pois como está a praza cando chegan estas datas. Con estes ingredientes e algún que outro máis que lle temos preparado, presentámoslle este programa, primeiro programa de decembro de Cousas de Comer. Benvidos ao programa. Chegamos ao mes de decembro, primeiro programa de decembro, e o primeiro que teño que facer é falar aquí con Carlos Sánchez, que é o noso carniceiro de cabecera. De cabecera, además, porque ti sales na cabeceira do programa. Sí, toda vez que botan o programa salgo ali sonrindo. Eso sí, como ten que ser. Como ten que ser, non enfadado. Exacto. Bueno, pois temos aquí a Carlos porque unha das preguntas que se fai todo o mundo cando chegan estas datas é como facer os encargos para a Navidade, por exemplo, no tema de carnicería, porque a carnicería é, digamos que un dos elementos, dos puntos clave nestas datas, xunto non? coa pescadería, eu creo que é o principal no tema das comidas de Navidad. Depois hai máis cousas que se poden poñer, pero as dúas bases principales son as dúas. Non, na carnicería, o que máis a xente suele encargar son os artículos que son en concreto desa fecha, como pode ser tipo pulardas, capós, despois hai pavas rellenas, a pularda tamén, esas cousas que son específicas desa época, pois sí que non la veñen e non la encargan con bastante tempo. E logo está o cabrito, E o cordero. O cabrito, por exemplo, é un artículo que tamén suelen encargar con tempo, porque é un produto que non abunda, non hai demasiado, e son cousas que encargan pa esas fechas e con tempo. Ti que eres un carniceiro veterán, aquí Galicia sempre foi de cabrito, verdad? Sí. Aínda que agora xa o cordeiro Sí, cada vez agora hai máis. o cordeiro xa ganou moito máis espacio, pero a xente maior, casi todo o mundo é de cabrito. É de cabrito porque era o que había. Que pasa? Que o produto que escasea, e como escasea, encarece o precio, claro. Entonces o cabrito pois sube moi arriba comparado co cordeiro. Onde o cordeiro tamén pode subir, o cabrito nestas fechas vai moi arriba de precio. Sí, o cordeiro, por exemplo, con respecto ao ano pasado, que está igual. Está a 20 e pico, 20 e poucos euros, cordeiro lechal, aquí temos uns cordeiros que son de Castilla, que veñen de limpios de todo, de 7 ou 8 kilos, que están moi ben, que sempre funcionaron ben, a xente está encantada con eles e sale un produto buenísimo. Teñen grasa, eses cordeiros a xente xa os pode levar e suele levalos incluso con estos días, con anticipación, porque xa os teñen, poden congelalos, o cordeiro é un produto que non perde nada por congelarse, entonces lévano, meten no congelador e xa o teñen na casa, ou a víspera da noite boa, ou o fin de ano, ou Reis, cando queren facer, descongelarlo a carretera. O cordeiro é un produto que non perde nada por Me contabas que a mellor incluso chegaba algún tipo de oferta. Sí, nos o fin de semana, ou en concreto o sábado, Vai estar de oferta, porque con vistas a que a xente, pois, pode aproveitar e levalo xa e congelalo. Ah, moi ben. No noso grupo é un precio moi bo. Entonces a xente, pois, se hai xente que sei que vai aproveitar, porque é un produto que é o que falamos, podes congelalo, que non vai perder en cuanto a calidad nada. Sí. Despois hai cousas tamén como son que non encargan, pero que son desas fechas en concreto, como os rollos rellenos que preparamos nesas fechas. Aquilo da carne mechada que facía sí, carne as nosas mechada, nais. Sí, o boliche ou o rollo de veña, con nós veñen e nos dicen: "Mira, pois queremos un rollo, pois de que queredes?" "Pois queremos lo de setas con champiñón, ou champiñón, salmón serrano", e nós facémoslo por encarga, facémoslo como nos demande o cliente. E despois xa, o que che falo, non, nesa época hai muitísimo, muitísimo do tema de ave, pois, que é específico desa fecha. O capón. Sí, a poblada de Convento, de Allariz, que de aí ao lado, que son buenísimas, eso, capós, pavitas, pavos grandes. Carlos, todo. ti que comes o día de Noiteboa? Eu na miña casa solemos facer cordeiro. Cordeiro na casa miña, e despois eu teño a suerte de que ainda viven os meus pais e a miña abuela, e entonces tamén vamos á casa deles e ali fan cabrito, o meu pai que é de cabrito. E pois un poquiño de marisco para pasar o tempo, porque o marisco é eso, é para pasar o tempo. É para abrir boca, non? Claro, Entenderse un pouco pois así, un pouco máis charlar. consistente, sí, un pouco máis consistente. E é o que solemos facer. Nós temos na casa, por suerte, tamén ainda capós, entonces, sí, pois un día en proceso, pois os Reyes, ou Navidad, ou comida de mediodía, pois pódese facer O sea que ti tamén. tocas todos os palos. Sí, eu non teño... Eu, por suerte, xa che digo que na miña casa de comer, podo dicir basta, como na casa de todos os galegos, como temos a fama, dicelle: "Por favor, non me traiga máis. De primeiro, de segundo, de terceiro, é de terceiro, é de cuarto, é de quinto". Entonces é así, aquí é así. Hasta que te dices: "Non podo máis, xa non me traigas máis". Despois xa veñen co postre, entonces sí que xa é o final, o remate. Despois botamos uns cuantos días hasta o carnaval, o sea, hasta o carnaval, que volves outra vez descansar un pouco para coller forzas, o entroido. Claro. Moi ben, pois moitas gracias. Vale, gracias a ti. Veña. Veña, encantado. Cando chega decembro, cando chegan as vísperas de Nadal, pois a praza é un referente. Bueno, a praza é un referente todo o ano, verdad, Milucho? Sí, eu creo que de un tempo a esta parte a plaza está sendo o gran referente do produto fresco ourensano. Bueno, estamos con Emilio González Milucho, que é o presidente da Asociación de Comerciantes da Praza, dos Placeiros. E ademais ten un negocio que tamén é un outro referente neste sector da carne, non? Bueno, empeza a xente xa a facer as compras así adiantadas agora que estamos entrando no mes de decembro? Sí, empeza a facer as compras este fin de semana. Houbo moitísima xente xa pensando, pois, en congelar o cordeiro, en congelar o cabrito, levar o solomillo para Navidad. Eu creo que máis por previsión que por precio. Eu creo que a diferencia vai ser moi pequena no precio, pero a xente A tranquilidade, non? Que lle deixa eso de É que as festas de Navidad é unha cousa especial, queremos o mellor produto na nosa mesa, é a festa máis agarimosa de todo o ano en que vai toda a familia e queremos estar preparados. E hai moita xente, pois, que este fin de semana, home, pódoche dicir, é casi un milagro que na nosa carnicería se acaben os cabritos e os cordeiros. Este fin de semana pasada acabaron. Acabaron, sí. Bueno, e a xente que máis de cabrito de cordeiro? Eu creo que 50-50. Eu creo que hoxe en algún tempo era máis cabrito que cordeiro. Ahora podemos dicir que estamos prácticamente ao 50%. O cabrito, de todos modos, foi un produto que subiu moito, non? De precio. Sí, o cabrito é un produto que está francamente alto, pero leva francamente alto todo o ano. Eu calculo que de cara a noite boa prácticamente a subida vai ser inapreciable, porque xa consideramos nós que está moi carísimo. Escasea muchísimo, tamén escasea moito o cordeiro, e despois aquí en Ourense está caro porque nós comemos un cabrito que non comen en ningún lugar de España. Nós queremos un cabrito de 4 a 5 kilos, gordiño, o sea, os ourensás e os carniceiros ourensás presumimos de que cando entramos nas cuadras nos escollemos e cando salimos nós compran os demais. Facedes como nas lonxas estes que van escollen as centolas, non? Sí, efectivamente. De onde é o cabrito? Pois o cabrito, pois mira, esta semana que ven vai ser de aquí da provincia de Ourense, e se non suele vir ou de Plasencia ou da zona de Albacete, das montañas de Albacete, que teñen un cabrito excelente, auténticamente excelente. Sí que podo dicir co cabrito quizás é un dos lugares donde mellor se come cabrito de toda España, de maior calidad. Por iso tamén influye que está un pouco o precio un pouco máis caro, pero pouco máis está. Sí, a verdade é que é certo. Bueno, aquí na praza, cando chega o Nadal, se pode mercar absolutamente todo. Marisco, peixe, carne, as hortalizas, as patacas, todo, non? Esa é a gran ventaxa da Praza de Abastos. Ah, bueno, eu creo que a gran ventaxa da Plaza de Abastos, primeiro, é a calidad. Segundo, que prácticamente en todos os sitios donde compres, compras cousas da nosa terra, que é moi importante. Despois que sobre todo no produto fresco, cualquier cousa que te se antoxe, tes que vir sí ou sí á Praza de Abastos. E despois, yo que creo que o sitio, insisto, de maior calidad e sobre todo nos presumimos de vender cousas da nosa terra e prácticamente todo o que hai na Praza de Abastos é da nosa terra. E temos que dicir que a nosa terra ten un plus superior ao resto de toda España. Todo o que ven por aí, que eu vexo por aí envasado, se o comparamos, sobre todo en tema de hortalizas, carne, cabrito, etcétera, etcétera, non hai color co que comemos Nin nós en primos, Ourense. como decía outro, non, nin se parecen. E despois tamén teño que dicir claramente que eu comparo por aí e vou ca miña dona ao supermercado, a Praza de Abastos hoxe é máis barata que en outro lado. Eu creo que aquí contemos máis os precios porque xa a nós nos parece cara. Nós somos orensás que deixamos o diñeiro aquí en Ourense, todo o que ganamos invertímolo aquí en Ourense, entonces pois dóenos moito. Sí. Cantos anos levamos xa en esta instalación provisional? Pois mira, bota contas desde o 23 de junio do 2018. Fíjate ti. Pois xa van para Non, xa pasamos dos 6 anos. 6 anos, 6 anos. 6 anos. Pero era pa 18 meses. Sí. Pero de todos modos, a pesares desa limitación dun espacio provisional e tal, o que sí que serviu para ganar outra vez moita xente, non? Con respecto á situación que estaba na praza anterior. O que sí que serviu foi para ganar a comodidade do cliente, o sea, a comodidade do cliente que chega, ten un parking xusto debaixo, entra directamente, non hai que subir e baixar as escaleiras. Se algún defecto lle ponemos nós a nova edificación nova é precisamente que a accesibilidade non quedou como tiña que quedar. Claro. Nós ainda aspiramos a que se corrija e sobre todo é moi necesario que os placeiros nos vayamos pa Plaza Nova. Este era un edificio que estaba previsto para 18 meses, levamos 6 6 anos. anos e pico. Ahora, o que non podemos quedar é que quede o edificio como en realidad quedou. Un desastre, un auténtico desastre, pois como quedou a carga e descarga, iso de ter que subir un ascensor hasta un entresuelo, andar un pasillo de 40 metros e volverse a meter en outro ascensor. Pero bueno, eu creo que estamos na época, eu creo que hemos chegado a un concerto co Concello, pero sobre todo ca axuda da Xunta de Galicia, hemos chegado a un concerto en que todos os defectos que ten a ver se se poden solucionar e sobre todo nos vayamos pa alí o antes posible. Ora non poden decir que os placeiros non se queren ir pa plaza. Teñen que buscar outro discurso, que este xa non cola. O que sí, en este ínterin, claro, dende 2018 chegou a pandemia, houbo tal, e iso volveu a darlle moita forza ao, Mercado de proximidade, non? A relación coa xente, esas actuacións que tivéchedes, como por exemplo levar a compra a xente e tal, eso serviu para que ganara puntos, non? A Praza de Abastos, podemos decir que houbo un antes e un despois desde a pandemia. E é malo dicilo porque a pandemia foi algo totalmente horrible. Pero desde a Plaza de Abastos podemos dicir que moita xente aprendeu a conocer a Plaza de Abastos. Eu creo que o esforzo que fixeron os placeiros, me vanaglorio de ser presidente deles, o esforzo que fixeron de levar a mercancía, moita mercancía, moito reparto á casa dos nosos clientes, fixeron que os ourensáns, os que non conocían a Plaza de Abastos, os que non conocían o produto da Plaza de Abastos, conóceno e desde aquelas podemos dicir que a Plaza de Abastos é un referente, é un gran referente do produto de fresco de Ourense. É máis, os placeiros dicían que estábamos ben na Alameda, pero empezamos a estar ben na Alameda despois da pandemia, cando a xente conoceu o noso produto. Bueno, pois Emilio, moitas gracias por este rato e que eso, que os vayades para a nova praza, a nova bella praza, canto antes, non? Que nos vayamos, déixame facerlle unha petición aos Reyes Magos. Pide, pide. Que nos vayamos nas condicións nas que tanto os placeiros, pero sobre todo os que veñen comprar, se encontran cómodos e agarimosos pa seguir comprando na Praza de Abastos. Que así sexa. Gracias. Este recorrido que hacemos casi todas las semanas que podemos por la gastronomía de Vigo y su comarca, hoy recaemos en una calle que está en el centro de Vigo, está entre Rosalía y Arenal, es la calle Inés Pérez de Ceta. Me contaba, me lo decía ahora Jorge, que era la antigua calle Hospital. Mucha gente se acordará de esta calle porque por aquí pasaba la vía del tren, la del tren del pescado, ¿no? Bueno, pues como os decía, estamos con Jorge Chinchilla, que es el propietario de la Artesata. Bueno, cuéntanos, ¿cómo surge la Artesata? Pues la Artesata surge por una serie de circunstancias que se dieron. Yo antes de la pandemia quería montar un takeaway y empezamos a profundizar en el tema y demás y no encontraba ni local y la legislación se me hacía un poco complicada para montarlo y demás. Y al final decidí cambiar para hacer una tapería. Y encontramos un local muy guay, hicimos un proyecto muy guay, se lo presentamos al banco, nos financió y cuando íbamos a iniciar los trámites, pues por una cosa que pasó con el arquitecto del propietario, pues le quitaron la licencia y nos quedamos sin Y al local. final terminasteis desembocando en este local, ¿no? Sí, no había locales en condiciones, era muy complicado encontrar un local, vimos este y pensamos que aquí la idea original no tenía nicho de mercado, había mucha competencia, la extracción no era lo suficientemente buena y hicimos un análisis de mercado, empezamos a ver lo que había por la zona, el nicho de Vigo y la zona específicamente. Me pareció que un bocata de calidad, bueno, con buena materia prima, un poco diferente, con recetas de fantasía y demás, tenía un nicho de mercado bueno y había un hueco ahí que podíamos cubrir y como a mí siempre me gustaron mucho los bocatas y dije, Eso vamos a darle le gusta caña. a todo el mundo. Intentamos mejorar cada una de las cositas que Vosotros os definiríais como bocatas, es una bocatería de bocata gourmet, de bocata donde el producto es importante, donde trabajáis, no es el típico de toda la vida. Sí, aunque más que gourmet, yo diría que son bocatas de autor. De autor. No, no porque sean de míos, sino porque al final son bocatas que están elaborados pues un poco por... Yo tengo una experiencia muy, muy dispar, he hecho desde estrellas michelines hasta tascas de playa. Y entonces he trabajado también en bastantes sitios de cocina internacional y demás. Y digamos que es una forma de unificarlo todo, con la diferencia de que el plato es un pan que diseñamos nosotros, que te lo comes. Ah, está muy bien. Y es una manera también asequible de comer bien. Claro. Parece, por eso también intento escapar un poco de bocadillo gourmet, ¿no? O sea, parece que comer bien tienes que gastarte eso, 25 euros, si no, no encuentras nada realmente rico. Y Y a ver, está claro que valemos mucho más que un bocata tradicional, pero también es que el producto final es muy diferente. El cerdo de castaña, los quesos con denominación de origen, las largas cocciones, las combinaciones de fantasía. Es un producto muy diferente, son mercados distintos. Uno es voy a comer algo rápido y otra es quiero comer algo rico. Claro. Os preocupáis polos panes, non? Sí. Cuando abrimos habíamos hecho todas las recetas, ya teníamos diseñado el local y demás, pero no encontrábamos el pan que nosotros queríamos. Y estuvimos literalmente 2 meses con todo montado y probando panes y buscando panes y hablando con panaderos. Y cuando ya teníamos el panadero, perfeccionando el pan y perfeccionando el pan, hasta que al final teníamos el pan como nosotros queríamos y como nosotros nos gustaba. Le dimos especificaciones, mira, necesitamos un pan artesano, tanta hidratación, y nos costó un montón que alguien nos lo quisiese hacer. Y al final estamos súper contentos con ellos, llevamos desde que abrimos trabajando con ellos y Es una pieza importante, ¿no? El bocadillo. Es fundamental. Cualquier producto gastronómico que te comas el plato es lo más importante. Da igual el relleno. Una pizza, si tú le pones la mejor mortadela italiana, se tiene una increíble y la masa es mala, la pizza no te gusta. Es verdad, es la base de. Luego viene la enjundia, ¿no? Pero, por cierto, hablando de eso, para quien no os conozca y quiera venir por primera vez, tú, ¿qué tipo de propuesta le harías? ¿Qué debe venir y probar que os identifique? A ver, la primera visita aquí es casi obligada, el mejor bocata de Galicia, que ganamos y quedamos muy bien en el concurso nacional. Es verdad. Y aparte, de hecho vino no sé, una reportera a cargo del Ministerio de Cultura coreano, que está pendiente por salir, por el bocata, que nos dijo que es muy coreano. O sea, no es un plato coreano, pero es muy coreano. Y de hecho hablamos con ella, nos aconsejó ahí, dijo que podíamos hacerlo con kimchi y tal, y estamos pensando en hacer una variante picante con kimchi, muy guay. Y esa es la visita obligatoria, el bocata número uno. Y después, que parece que, claro, es la milla de la hamburguesa y tal. Nosotros también tenemos una hamburguesa que es bastante, se escapa también un poquito de la norma, porque es una hamburguesa muy clásica. Es queso, la picaña picada por nosotros, un bacon muy bueno gallego y una salsa que es de nosotros. La carta cambia con la temporada, ¿no? Sí. Dependiendo de las estaciones, me imagino. De las estaciones y un poco del tiempo. Me gustaría darle más rotación y sí que hay algunos que tenemos que tener obligatoriamente en carta porque son un poco Los emblemas, ¿no?, de la casa. Y ya no tanto como emblema, que sí, pero por ejemplo hay uno que es el pollo bene, que a mí personalmente no me entusiasma, pero es un top ventas y es un bocata que desde el principio de la carta y es un bocata que es para todo el mundo. Lleva pollo, lleva el aguacate, lleva el arroz que es increíble que trabajamos, y al final es un bocata muy amable, que le gusta a todo el mundo o que le puede apetecer en un momento dado a todo el mundo. Y por eso es más, hay que tenerlo ahí obligatoriamente. Ya. La experiencia, lleváis 3 años ya. Sí. ¿Cómo ha sido? Tenéis una clientela muy del entorno, me imagino, ¿no? Que los que llegan repiten, porque Sí, eso es una cosa que estamos muy orgullosos. Casi todos nuestros clientes son habituales o vuelven con frecuencia, pero es verdad que el primer año fue después de la pandemia y fue muy duro. Muy, muy duro. Todo el mundo quería salir. Sí, pero nadie quería entrar aquí. Entonces empezamos con restricciones, una cosa distinta, la gente muy reacia a probar cosas nuevas. Julie iba por la calle persiguiéndole a la gente con trozos, muestras de bocatas para que lo probasen. Porque sabíamos que lo que teníamos estaba muy bueno, pero no había forma. Y el primer año fue horroroso, terrible. Los siguientes 8 meses o así fueron solo muy malos. Bueno, para empezar no está mal, eso si luego hay una vuelta de hoja, ¿no? Y a partir de ahí fuimos, ¿cómo era eso? O sea, al final la gente que venía repetía y hablaba muy bien, nos recomendaba, y fuimos ganando buenas reseñas y buenas críticas y demás, pues al final sí que fue, pudimos aguantar lo suficiente. Y luego el premio también, el premio también ayudó, me imagino. Pero el premio fue muy reciente, el premio fue hace 4 o 5 meses. Sí, es verdad, es de este año, sí. Sí. Pero es eso, ya fue cuando, pues, parece que cogimos un poquito de carrerilla ahí poco antes de las navidades pasadas. Y que de hecho es que no es eso, es que ni un año. En verano pasado un poquito más o menos, pero sí que empezamos fuertes en las navidades pasadas. Ya. Y sí que cogimos carrerilla hasta ahora, el mejor bocata de Galicia, un par de reels ahí en redes que funcionaron muy bien y a la gente le gustaron, que nos hicieron. Y después el solete de Repsol, que me hizo muchísima ilusión también. Claro, eso tenéis ya muchos reconocimientos. Bueno, pues entonces volveremos el año que viene a conocerte ese nuevo establecimiento. Oye, muchísimas gracias, mucha suerte y enhorabuena porque tenéis un magnífico establecimiento por lo que ofrecéis. Pois así chegamos ao final do noso programa. Moitísimas gracias por acompañarnos e invítolles a que veñan outra vez a estar con nós o vindeiro martes. Seguramente fagamos unha escapada hasta Valdeorras e, se non, faremos outro programa dedicado ás compras de Nadal. Gracias por acompañarnos. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir á xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper.